co fin de impulsar novas zonas verdes na área urbana. Vanse desenvolver traballos que permitirán localizar tanto eses espazos coas temperaturas máis altas da cidade como os máis frescos e con arbolado, que poidan empregarse en episodios de moito calor, así como a identificación de medidas necesarias para desenvolvelos como plantado de árbores ou outras solucións baseadas na natureza para combater os efectos do quecemento global. De feito, este é o primeiro paso do proxecto piloto de refuxio climático na cidade de Ourense, a elaboración do mapa de illas de calor e refuxios climáticos, o que seguirá despois a creación de refuxios climáticos, zonas verdes, nas que a poboación poida refuxiarse en momentos de temperaturas elevadas. A Xunta financiará integramente os traballos para a elaboración do mapa de áreas quentes e frescas. A Universidade de Vigo encargarase de realizalos e o Concello ofrece a súa colaboración. A elección da cidade de Ourense para a execución deste proxecto piloto debeuse a que ten un clima moi extremo, con veráns moi cálidos, cunha orografía peculiar e con características das áreas urbanas como a presenza de abundante infraestructura gris, rúas asfaltadas ou edificios de formigón, que provocan que aumenten aínda máis as temperaturas e o efecto da illa de calor.